Recordo a Olga Gallego dende a época en que eu comecei a interesarme profesionalmente polas bibliotecas aló a finais dos anos 70. As primeiras profesionais que coñecín eran tres mulleres, Mercedes Freire, Mercedes Alsina e Olga Gallego, que ingresaran nos arquivos e bibliotecas de Galicia a finais, a década dos anos 50. Seguían así o camiño aberto polas pioneiras na segunda década do século XX, cando as primeiras mulleres ingresaron no corpo de arquiveiros e bibliotecarios máis de 50 anos despois da súa creación e non sin reticencias. As tres tiñan moitas cousas en común. Foron as primeiras mulleres que ocuparon postos directivos nos arquivos e bibliotecas de Galicia e eran mulleres independentes que desenvolveron un enorme labor nos centros que dirixían, ás veces máis de un simultaneamente. Das tres foi Olga que mellor soubo aglutinar o labor profesional, a investigación e o compromiso social en múltiples frontes. Directora do Arquivo Histórico Provincial de Ourense, soubo reflexionar sobre as súas prácticas e navegar na súa documentación para producir un gran número de textos sobre moi variados temas, arquivística, a historia da imprenta e das bibliotecas, a historia das mulleres, sempre todos tendo debaixo dos pés a súa Ourense natal. Moitos dos traballos de Olga poden recuperarse no álbum de mulleres do Consello da Cultura Galega. Pero, ademais, foi quen de vincular os arquivos e a defensa do común. Por exemplo, denunciando o estado do patrimonio documental en Galicia ou recuperando información para a devolución dos montes en man común. Moitos destes temas están aínda vivos, como ben pode verse, en distintas actividades organizadas polo Consello da Cultura. Vou a resaltar só tres. En primeiro termo, as xornadas sobre arquivos públicos e perspectiva de xénero. Tamén as xornadas sobre patrimonio moble entre o comunitario e o privado. E, finalmente, as tamén xornadas sobre a traxetoria dos montes comunais galegos. Todos eles temas e cuestións que tanto interesaban a Olga.